da Caixa Nova, e se hai algunha posibilidade que creo que xa se contemplara, non? De presión, que se intentara, non sei como está iso, porque se cada era unha boa maneira de intentar sumarnos, non? Como cidadáns que, claro, prácticamente todos temos aquí algún tipo de vinculación con esa entidade por proximidade xeográfica, non? Pois quería saber un poquinho como está ese tema. Gracias. Bueno, parte da pregunta se xa podo contestar eu con respecto ao que me dice ao grado de implicación que ten Caixa Nova neste pastel. Bueno, pois Caixa Nova é que toma pasta, por lo tanto ten o 50%, non? Parece ser que é o 50% do que se cose aquí isto. E con respecto ao que vamos a facer, ou que pretendemos facer, ou que intentamos facer desde a cofradía, bueno, pois nós tivemos reunións dentro da nosa cofradía para tratar de que todas as entidades como nós, que facemos todas as nosas operacións bancarias e todas as vendas, pagos e cobros a través as que facíamos a través de Caixa Nova, pois nós acabamos de dar un paso moi importante ayer precisamente, onde empezamos a cancelar todo. De momento non podemos porque hai operacións que como subvencións que reciben as cofradías como entidades sin ánimo de lucro que reciben por parte do goberno, esas teñen tan sujetas aos códigos ou aos números de conta que non podemos, ahora mismo neste momento non podemos paralizar, non? Pero o que é certo é que a nosa idea, de feito xa empezamos, é paralizar todo tipo de movimento disla nosa cofradía con Caixa Nova. Chámese as facturacións semanales que facemos con todos os nosos proveedores, compradores, vendedores, eso xa empezamos. E a medida que cuidamos e que avanzamos, pois iremos cancelando toda a clase de movimentos. E o noso desexo sería que co resto das entidades, chamemos de cofradías, agrupacións, asociacións ou particulares, que tamén se dediquen tamén de alguma maneira ao marisqueo ou á pesca, e que teñan que facer as súas facturacións ou facer todas as súas vendas a través de Caixa Nova, pois que se sigan o exemplo que nós empezamos precisamente ayer. Como medida de presión, non? Eu non quero dicir como castigo, non? Porque se digo como castigo, penso aos anos atrás, cando non se podía abrir a boca que levabas e te castigaba, non? Penso que como medida de presión, de alguma maneira, pois, señores, ustedes están financiando ou pretenden financiar unha obra cos cargos tamén nosos, porque de alguma maneira os nosos aforros tamén van ali e cos nosos cargos van a financiar un proxecto que nos fai daño, que nos resta posibilidades e nos saca as posibilidades de vivir. Iso é o que facemos nós desde a cofradía que empezamos ayer. Esperamos que o resto das agrupacións e cofradías